Radioclick, a Europa que namora. Benvidos ás Moedas de Galicia, unha viaxe no tempo, un programa de Radioclick. Sabíades que Galicia tivo moedas romanas, medievais, pesetas e agora euros? Hoxe viaxaremos no tempo para descubrir a historia do diñeiro galego. E que mellor para contalo que unha moeda que viviu todo iso. Coñecede a Mili, o Maravedí. Ola amigos, son unha moeda antiga, nacida hai séculos, e teño moitas historias que contar. Pero antes, presentemos a don Anselmo, un vello sabio que coñece ben os cartos de Galicia. Boas, rapaces. Sabedes, eu lembro cando os nosos devanceiros nin sequera tiñan moedas. Todo era troco. Se querías pan, tiñas que dar algo a cambio, como ovos ou leite. Pero iso cambiou cando chegaron os romanos. Eles trouxeron os seus denarios e ases, e comenzaron a pagar con prata e bronce. Así chegou a primeira moeda a Galicia. E en cidades como Lugo e Braga, o diñeiro fixo que o comercio fose máis sinxelo. Pero claro, os romanos marcharon e entón chegou a Idade Media. Na Idade Media, Santiago de Compostela convertiuse nun gran centro de peregrinación. E adiviñades que? Os peregrinos traían monedas de toda Europa. Exacto, aquí circulaban maravedís, reais e ducados. A Catedral de Santiago recibía doazóns de ouro e prata, pero chegou un momento no que apareceu unha moeda que marcaría a época. No século XX chegou a peseta, e con ela a modernidade. Pero en tempos de guerra civil, en moitas vilas galegas apenas había moedas e usábanse vales locais. E chegou un momento do gran cambio, o euro. Agora pagamos con móviles. Que usan moedas hoxe en día? Queredes dicir que as moedas como a min van desaparecer? Tranquila, Mili. As moedas sempre cambian, pero nunca desaparecen. Quen sabe? Quizáis nun futuro paguemos con diñeiro invisible. Ou volvamos ao troco. Esta foi a historia das moedas en Galicia, desde os tempos dos romanos hasta o futuro. Cal será a próxima moeda? Xa o veremos. Mentres tanto, guardad algunha moeda antiga. Nunca se sabe cando pode valer unha fortuna.